Ben, bueno, eu quería empezar dicindo que estou emocionada por estar hoxe aquí. Primeiro porque supón que retomamos unha certa normalidade e que podemos facer unha actividade da que levábamos detrás desde o ano 2017. Entón, digamos que hoxe é un día importante nese sentido. Esta servilleta que tedes aquí, que agora vos contarei o que é e que significado ten, é un pouco o culmen de un círculo que, como decía, iniciamos no 2017 coa elaboración dun encontro monográfico co patrimonio cultural no Consello da Cultura Galega, da man de Isidro García Tato, que nos contou a historia do destacamento penal que houve nas minas de Wolfram aquí en Casallo. Pero antes diso quería un pouco contextualizar e antes de dar a palabra aos meus compañeiros de mesa para explicar por que estamos aquí, quenes somos, que tipo de actividades facemos e por que estamos levando a cabo estos. Ben, eu son Rebeca Blanco Rotea, son a coordinadora da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega. E para quen non coñece que o Consello é o máximo organismo estatutario que ten a Xunta de Galicia en materia de cultura. Entón, nós temos por un lado un cometido que é velar pola cultura do noso país, pola cultura de Galicia, poñela en valor, difundila, promovela e tamén escoitar a sociedade arredor de que cultura queremos e no ámbito que a mí me corresponde de que patrimonio estamos falando e como protexemos e conservamos. Para nós é moi importante cada vez máis achegarnos aos espazos nos que teñen lugar calquer tipo de proxecto relacionado co patrimonio e coa cultura. Por iso hoxe viñemos a Casallo. Este encontro realízase dentro o Consello, como decía, ten este cometido que está nos seus estatutos e o desenvolve a través de diferentes tipos de actividades, jornadas, exposicións, conferencias, outro tipo de eventos, non? Pero no ano 2015, na sección de Patrimonio, decidimos poñer en marcha un tipo de actividade que se chaman encontros monográficos co patrimonio cultural, no que a nosa intención era darlle voz aos proxectos que se están desenvolvendo en Galicia ao inicio e en Galicia e no norte de Portugal desde hai xa 3 anos. Cal era a intención desto? Pois que as actividades que facemos non queden sempre nun modelo máis rígido de conferencias e de xente que está consolidada, sino tamén dar voz a xente que está comenzando e, sobre todo, como decía, os proxectos emerxentes que están facendo moitísimo por recuperar, divulgar, traballar, coñecer o patrimonio. E dentro destes encontros monográficos, no ano 2018 pusemos en marcha un ciclo que se chama In Situ. E iso quero decir que cada ano intentamos polo menos facer unha ou dúas actividades no foco do proxecto. E este é o caso de este encontro de hoxe. É dicir, non vides vos a Santiago, que é onde está a sede do Consello da Cultura Galega, sino que o Consello da Cultura Galega se desplaza ao lugar onde se desenvolven estes proxectos. Neste caso, estamos aquí porque un grupo de persoas radicadas neste lugar, en Casallo, decidiron facer algo por poñer en valor o seu patrimonio, e especificamente o patrimonio das minas de Wolfram, pero tamén a partir de aí se fixeron moitas cousas. Na cidade da Selva, como sabedes, apareceu unhas pinturas rupestres que son únicas en Galicia e no noroeste. É dicir, hai aquí un patrimonio moi rico no que tanto a comunidade como un equipo que representan tanto Laura como Carlos Tejerizo están intentando primeiro coñecer e están facendo un esforzo tremendo por poñelo en valor. Por iso os estamos aquí.
Ben, e antes de rematar ou decir o que teño traído, vou falarvos desta servilleta. Vale? Entón, esta servilleta foi porque, cando vos decía que no ano 2017 tivemos este encontro en Santiago, no que, cando rematamos no debate, unha das cosas que saín foi hai que ir a Casallo. Hai que ir a Casallo. Hai que coñecer aquelo de primeira man, e é certo, o sea, eu tiña unha perspectiva e cando cheguei aquí no ano 2019 en Sansí, coñecías a zona, pero non coñecía especificamente este lugar, nin o seu patrimonio, pois daste conta que para comprender moitas cousas tes que vir aquí. Entón, participamos na romería, disfrutamos da romería, da súa xente, da xenebra, da festa, de todo, non? E ao final do día fixemos este contrato, que é unha especie de contrato, no que Francisco Fernández Álvarez, alias o bailarín, comprometíase a facer un encontro monográfico co patrimonio cultural do Consello da Cultura Galega no 2020 aquí en Casallo. E firmámoslo, os que quedábamos que ainda non marcharan para as súas casas ali na mesa na antiga ermida de Sansí. Non podemos facelo no 2020, todos sabemos por qué, pandemia mediante, pero o noso empeño era estar hoxe aquí. Por eso para min empezaba dicindo ao principio que hoxe é un día moi emotivo por todo o que supón, para nos pechar ese ciclo que iniciamos no 2017 e traer aquí o Consello e coñecer de primeira man todo o que está facendo este equipo, o que se coñece hoxe en día deste espazo dende o punto de vista patrimonial e, por suposto, debater e discutir con vos os vosos intereses e a ver se conseguimos que as minas de Wolfram se sean declaradas ben de interese cultural, que, se estamos todos de acordo, evidentemente, vos os primeiros, que é un elemento de protección para este elemento patrimonial. Ben, e sen máis, voulle deixar a palabra primeiro a Laura e logo a Carlos Tejerizo e comenzamos. Bueno, moitas grazas, Rebeca, sobre todo por traer a servilleta como unha cousa tan representativa do motivo polo que estamos hoxe aquí, non? Bueno, boas tardes a todos, moitísimas grazas a todo o mundo por vir e sobre todo ao Consello da Cultura Galega por facer posible estas xornadas. Neste encontro, como decía Rebeca, vamos a intentar falar de patrimonio industrial, unha cousa que non se adoita a discutir moito. É unha cousa que no ámbito do patrimonio incluso ás veces non está todavía considerada como debería. O patrimonio industrial o que ten é que perece moi rápido se non se actúa sobre el pois antes de que se veña todo abaixo, non? Entón, bueno, vamos a tratar de reflexionar un pouco sobre o futuro de todos esos espazos vinculados á actividade mineira do Wolfram nos montes de Casallo, porque, aínda que focalicemos casi toda a nosa atención sempre sobre a mina de Valborraz, o territorio afectado por esta realidade da minería do Wolfram en Casallo é moito máis amplo que este espazo, non? Bueno, quería comenzar dicindo que cando Sputnik Labrego chegou en 2017 a Casallo por primeira vez, bueno, penso que eu ainda non estaba no proxecto, pero me podedes confirmar que non éramos conscientes da deriva que iba a tomar o proxecto, non? Un proxecto pois, que, como sabedes, nace ca vontade investigadora de analizar a resiliencia e resistencia das sociedades campesinas ao longo da historia dende o punto de vista arqueolóxico e antropolóxico. Ao longo da historia, centrándonos en momentos de grandes transformaciones, non? Entón, nos chegamos aquí motivados por un interés específico, que eran os chozos onde habitaron os fuxilos e guerrilleiros, pero inmediatamente detectamos que había unha realidade histórica moi arraigada na memoria colectiva dos habitantes do territorio, que era que de unha maneira ou outra, cada vez que falábamos con eles, a mina de Valborraz era do que se remataba falando casi sempre, a mina de Valborraz ou a mina dos Alemáns. Entón, este é un indicio claro de que isto ten certo poso sobre esta sociedade, non, desta área.
Entón é cando se decide desarrollar un proxecto arqueolóxico máis amplo pois que pudera pôr en valor toda esta paisaxe, xa independientemente do contexto de investigación. Inconscientes, como digo, totalmente de ata que punto pois, se iban a expandir os nosos propios intereses e os obxectivos, porque cada vez son máis amplios, cada vez temos máis obxectivos. Isto nos foi obligando a incorporar cada vez máis xente especializada pois, a cada campo de investigación. Logo, paralelamente con todo isto, sucede que pois, cada vez que vimos a Casallo, a nosa amizade, a noso vínculo coa xente do pueblo se vai forjando cada vez máis, se van xerando uns entornos, eu xa chamo familiares. Onte foi o mesmo aniversario, me convidaron a cear Sebe Francisco a cear a súa casa, me decía a Severina: ai, que pena que non pasas o día do teu cumpleaños ca tua familia. E eu: non te preocupes, Severino, que estou como se estivera na casa. Pois que se den ese tipo de sinerxias entre a xente que vivimos aquí e a xente do pueblo, para nós tamén é unha cousa fundamental, porque é a xente quen fai o proxecto, en realidade. Quero dicir que nós todo o que facemos aquí é por e para vos, non hai máis. Logo nós podemos facer as nosas publicacións e todo o que veña detrás, a nosa parte técnica científica, pero aquí a intención principal é pôr en valor e conseguir de alguna maneira dar un dinamismo a este territorio pois máis do que da actividade que se desenrola aquí. Entón, non sei se Carlos queres aportar algo. Boas tardes, moitísimas grazas por estar aquí. Como vedes, hai moita emoción no ambiente, é que é verdade que para nós é moi emocionante estar aquí para poder partillar todos estes momentos e todo isto que estamos a facer aquí con máis xente. Para nós é fundamental non só o feito de facer estes encontros, o diálogo, senón facelos aquí, en Casallo. Isto creo que é moi importante e xa destacou Rebeca. Hoxe temos o privilexio de contar con moitísima xente, digamos, top dentro das súas disciplinas. En concreto, quero falar un anaco dos dous escritores que temos hoxe, que son Abel Aparicio e Manuel Gago, e quería ler un fragmentito dos libros os máis recentes que teñen publicados. Por certo, non sei, Manolo, se tedes aquí libros, desgraciadamente non, pero é moi fácil de conseguir ese tipo de perfume. En cambio, Abel sí que ten ali este libro que está recén publicado, onde está nuestro pan, que son 3 relatos sobre o mundo da posguerra. Un fragmento son 3 contos, e o segundo conto, que trata sobre unha agrupación guerrilleira, ten un párrafo que di: fue por eso que en el mes de junio, tirando de contactos, emprendió la huida. Dejaba un buen puesto y un gran sueldo, pero sabía de dónde venía y cuál era su bando. No podía seguir tentando a la suerte, conocía bien los métodos empleados por el franquismo en los interrogatorios a los sospechosos. Varios guardias civiles a diario contaban orgullosos sus batallas en la estación de Brañuelas. El lugar para huir no lo tenía muy definido. Le habían hablado de un emplazamiento en las montañas de Orense. Por el momento ese sería su nuevo destino. Evidentemente está a falar de Casallo, está a falar da cidade da Selva. No libro O exército de Fume, de Manuel Gago, di: e outra certeza era unha fe, resistir. Resistir como fixeran os devanceiros, agora en silencio. Xa non quería ser un personaxe dos contos de Lareira. Quería resistir, durar ata que as tornas do mundo volvesen mudar, aínda que fose naquel lugar. Os guerrilleiros agachábanse montaña arriba, no lendario refuxio de todas as resistencias do país, camuflado entre as árbores máis bellas de Galicia e os cumios máis altos. Aquel remoto refuxio, a última terra dos Ceibes, chamábanlle a cidade da Selva. Tamén está a falar de Casallo, e isto é un pouco que quería traer aquí. Para nós, creemos, tamén para o patrimonio, Casallo é un refuxio, un lugar onde os guerrilleiros, mas tamén nós, temos a nosa casa, un lugar para descansar, para reflectir, para convivir, como decía agora, con unha xente cuya acollida foi moitísimo mellor, moitísimo máis alá do esperado. Entón, Casallo é un refuxio, pero o refuxio tamén ten un problema, que adoitan estar afastados e adoitan
non ser moi recoñecidos polas demais persoas. Entón, un dos obxectivos principais aquí e agora é poñer en valor todo este patrimonio que pensamos que é único, que a paisaxe de Casallo ten moita singularidade, e esa singularidade a que queremos proteger, poñer en valor mediante o estudo que estamos a facer, e o obxectivo que temos aquí é dialogar sobre as posibilidades que ten Casallo pero máis enfocado a unha perspectiva máis xeral de como valorar e poñer en valor todos estes patrimonios que pensamos que están esquecidos, como o patrimonio industrial do Wolframio, a pesar das experiencias que imos escoitar aquí, por exemplo, de Fontao, que é un referente maravilloso para o proxecto que queremos levar aquí. Entón, Casallo como refuxio, pero tamén como un refuxio que ameaza con ser esquecido, por iso a importancia de estar aquí. Simplemente quería acabar agradecendo tanto ao Consello pola aposta tan forte que fixeron por isto. Non é, digamos, descoñecido as críticas e, digamos, as posicións contrarias que hai ao proxecto e ao enfoque que estamos a levar aquí, e aínda así o Consello apostou por este proxecto, apostou por Casallo e apostou por unha mirada ao patrimonio que pensamos que está feita de abaixo a arriba, e ao mellor é isto o que certas persoas non queren ver. Entón, moitísimas gracias ao Consello, moitísimas gracias a Rebeca concretamente, porque sempre foi unha aposta que trascende o científico, é unha aposta persoal, agradecemos moitísimo en Despundín Obrego. E sobre todo un agradecimiento moi especial, moi querido á comunidade de Casallo e a Casallo concretamente. Entón, se me permitides, por favor, un aplauso para a comunidade de Casallo que nos acolleu hoxe e sempre. Ben, antes de dar comezo ao encontro, eu quería apenas pechar con dúas cousas. Bueno, grazas, Carlos, Laura, por os vosos comentarios, pero quería incidir nun aspecto que creo que é importante e que despois podemos traer o debate na parte final, que esperemos que se xa fluído, estes encontros teñen o noso objetivo de dar a coñecer os proxectos, sino tamén de debatir e de confrontar ideas que non teñen por que ser coincidentes, evidentemente. Pero eu este mércoles pasado tive que estar nos tribunais duns TFMs, nos traballos de finais de máster na Universidade de Santiago, e dous deles enfocábanse no patrimonio rural, un especificamente das Pardinas, non sei se coñecedes o fenómeno das Pardinas na zona do Pirineo aragonés, e outro nas Pallozas, da zona dos Ancares, tanto os Ancares galegos, leoneses como asturianos. Centrábanse basicamente nunha problemática que é moi estendida en xeral, falamos moito da España vaciada, pero aquí en Galicia é especificamente problemática en determinadas zonas e especificamente nas zonas de montaña. Este encontro chamase A Guerra Esquecida, Wolframio, Modernidade e Patrimonio Industrial. A modernidade supuso moitas cosas positivas, pero tamén supuso a perda e o abandono de determinadas actividades tradicionais, de determinadas maneras de vivir e incluso de determinadas maneras de construir, non? Nos espacios onde vivíamos antes. Entón, o que pasa aquí en Casallo, que é precisamente un pouco o que comentaba antes, é que se dá un fenómeno no que podemos estudar o patrimonio industrial, o patrimonio rural e todo o que ten que ver coa transformación acelerada dos últimos anos na nosa historia recente. Por iso Casallo é un fenómeno importante, non? Neste sentido, dende o punto de vista patrimonial. Pero tamén pode ser un ensayo para ver como queremos traballar ou como queremos recuperar, vivir con ese tipo de patrimonio. Entón, nese sentido está un pouco artellado este encontro, é dicir, temos este patrimonio, hai unha comunidade que quere recuperarlo, que vive nel, que iso é importantísimo, hai proxectos que fracasan,
estrepitosamente porque non hai unha identidade patrimonial da xente que vive no lugar co patrimonio, e moitas veces é por unha cuestión de descoñecemento ou simplemente porque non hai ese símbolo de identidade, esa relación de identidade co patrimonio. Aquí en Casallo se dá esa relación. Pero ademais, tedes un patrimonio industrial que está moi pouco estudado e recoñecido en Galicia e protegido. En Galicia temos neste momento, no ano 2020, 744 elementos declarados ben de interese cultural, que é a máxima figura de protección de Galicia, dos cales 711 son elementos inmobles e 6 son patrimonio industrial. Eso nos dá unha idea do que para nós, como sociedade, é importante, ou era importante, e o que non é. Pero é certo que as maneiras de concebir o patrimonio é un elemento moi cambiante, que se adapta ás maneiras de relacionarnos coa cultura e con el e o que representa para nós, e o patrimonio industrial é representativo dunha determinada época no noso contexto e axuda a construir o que somos hoxe como sociedade. Podemos perdelo e perdemos unha parte da nosa historia, ou podemos decidir traballar e recoñecelo e recuperarlo. Pero ten que ser algo que se faga en comunidade e, como dixo Tece, de abaixo a arriba. Ten que haber digamos, un equilibrio entre as persoas que viven nun lugar e os que toman as decisións. E ademais estamos nun entorno rural que sufre, como ben sabemos todos, de problemas de despoboamento, problemas asociados con abandono de actividades tradicionais, etc. Por lo tanto, temos case aí unha oportunidade. Eu o vexo como unha oportunidade. E a idea era traer outros exemplos, como pode ser o caso de Fontao, para ver que se fixo ali, que funciona, que non funciona, e en función de eso establecer un debate na parte final que levará en Encarna o tema. Ben, sin máis, vamos a dar comezo a este acto. Novamente agradecer a todos e a todas que estades aquí e pedirvos, por favor, que participedes no debate final.